Os alvéolos pulmonares. Aí é onde o sangue cambia o dióxido de carbono rexeitado polas células por oxígeno que van necesitar para realizar o seu traballo. E cantos alvéolos hai? 300 millóns, 600, 800 millóns. Hai opinións variadas. A súa superficie equivale aproximadamente a entre 70 e 90 metros cadrados, 50 veces a do corpo humano. Ti viches iso? Ai, tampouco é gran cousa esta pista para correr. Vistes o que respiramos? E correr aquí tampouco é unha maravilla. Pois vai a éxito, co contento que estaba eu. Vaia, pobriño. Ten cuidado, espera, é mellor que non te lles achegues moito. E iso por qué? Consomen moito, pode que te absorban. Pois pode que me guste. Como dis? Pois sí. Non pode ser. Que dis? E logo non estás ben así en liberdade. Xa estades todos, pois vamos, amigos. Atención, o corpo humano é perigoso para nós, os virus e as bacterias. Está moi ben armado cando está en bo estado físico. Basta de chorar, vello can. Xa verás agora o que son capaces de facer os virus. Deberíades aproveitar a oportunidade de pasar inadvertidos, como a nós os vacilos. Que dixo ese dai? Que foi o que dixo? Pois di que é mellor que evitemos o nariz para introducirnos no corpo humano. Di que está moi ben protegido, que é mellor entrar pola boca que presenta menos dificultades. Garda para ti os teus consellos. Sabémonos amañar ben. Airiña! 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 Limpeza automática, de veras, aquí non falta de nada. Ai, que frío. Que che pasa? Sei que non estás ben. Que podo facer por ti? Cada vez teño máis frío. É increíble a cantidade de pó que hai neste parque. É certo. Veña, vamos! Veña, que pasamos por ali. Vai ser genial.
nada, non é grave. Foi que o esbirro te proxectou. A tía que esperas para virme axudar en vez de quedar aí mirando para min. Esas pestanas proíben a entrada dos indesexables, pero como ves, nós somos benvidos. Oh, aquí vai calor, ti que antes tiñas frío xa estarás mellor. Mira o sabichón, a ver, que facemos aquí? Se non me engano, cántanos ata ter a temperatura do corpo. Que, estades contentos de faltar á escola, Que argalleiros, entrar pola boca. Creemos que era divertido, señor. Parecevos que iso é digno dunha burbulla de oxígeno. Oh, mirade. Xa estamos. Ben feito, amigos, pasamos. Agora poderémonos divertir. Pois veña, adiante. E logo que non tiña razón eu. Encontrastes moitos perigos, algunha defensa? Nada, isto foi un paseo. Xa vos lo dixen eu. Son o máis listo ou non? Pero, xefe, iso pode ser porque entramos pola boca e non polo nariz como nos aconsellara o vello. Déixate de trapalladas, iso non ten nada que ver. Digo vos eu que estamos ben armados. Escoitade ben. As nosas pistolas de toxinas serán moi perigosas para eles. Mirade, isto é o que decidín. Dentro de pouco imos entrar en contacto coa poboación e isto é o que deberemos facer. A ver, decídense. Moi ben, un pouco de distracción en perspectiva. Veña, veña, a ver, ides tardar moito máis ou que? Quizáis prefirades que vos vayamos buscar. Vaya, que boa idea. Atención, a xente de policía grande, son o xefe de Anticorpos Metro. Os nosos clientes parece que non se deciden a moverse. Ese os imos buscar para facerlles cóxegas. Que me di, a xente? A nosa función nas amígdalas é filtrar o paso. Aquí é onde máis eficaces somos. Así que fágame o favor de seguirnos. Modo. Que maneira de falarme esa? Así é como se recompensa os mellores, Iso non é xusto. Vale, moi ben, a xente, mensaxe recibida, non nos movemos. Esperamos, vale, moi ben, pero cunha condición, unha formalidade de nada. Resérvenos o primeiro ataque aos nosos queridos clientes, de acordo? Pois claro, Metro. Atención, deixen pasar o grupo de inimigos sen intervir, de acordo? En ese momento descubrímonos, entón acábanse as galanterías. Entendido? Veña, adiante! Pois sí, moi ben, un esforciño máis, amigos, sí, moi ben, mellor que ben. Agora imos nós.
Veña, amigos, mitose, desdobrámonos. E logo esquecestes vos de min. Veña, amigos, así non pode ser. Esperade a que cheguemos a un sitio máis tranquilo. Despois multiplicámonos. Multiplicámonos e saberán eses o que sabemos facer. Quen quere sal? Alguén necesita sal? ¡Glícidos, señores! ¡Teño glícidos! ¡Cómprenme estos glícidos! ¡Glícidos para todos! ¡Glícidos! ¡Glícidos, señores! por aquí! Mirade, aquí é onde de verdade necesitan o oxíxeno que transportamos. E logo por qué? Porque aí, no centro da célula, é onde se fai a verdadeira respiración do organismo. A transformación do oxíxeno en dióxido de carbono. Pois a min o dióxido de carbono non me gusta nada, oprímeme. Que estarán argallando ese? Aí veñen, por fin. Xa podíades chegar un pouco antes, non? Veña, como pasamos por ali? Xa o sabedes. Pois hai que pasar as defensas. As defensas? Como que as defensas? De que falas? As defensas, quero dicir, as amígdalas, son unha fortaleza terrible. Extermináronos a todos, xefe, ou case todos. Coiro e recoiro do coiro do recoiro, como pode ser? Pois temos que ser máis listos ca eles, xa está. Nos imos pasar por aí, entendido? Pero como? Por onde? Como di, xefe? Seguídeme, xa veredes. Por aquí. Aquí Interferón, célula 17077. Estánnos atacando. Aquí Interferón, célula 17083. Ataque de virus seco. Célula 17101. Son virus seco. Virus seco. Ordena fabricación de anticorpos. Non hai quen descanse con estas células. É como nos grandes almacéns, a cada instante pasa algo. A ver logo, central de cromosomas, non o oíron. A que están esperando? Veña axiña a traballar, fagan tantos anticorpos como pingas ten a chuvia.
Desta enganámonos. Vive. Agora que estamos no sangue, estamos ben. Aquí non hai policía. Moi pouca. Ímonos disfrazar de fantasmas e dese xeito fundímonos coa poboación. E cando encontremos un sector bo, xa verán eses o que sabemos facer. Vamos! Vaya, que curiosos eses visitantes. Patrulla de Linfocitos B, ás miñas ordes, seguídeme. Biches eses deportistas? Uns miñas xoias. Oe, debíamos llamosar o que é ser un tipo forte de verdade. Un tipo como a min. ¡Vamos! ¡Vamos! ¡Sin miedo! ¡Veña! ¡Veña todos! ¡Vamos! ¡Vamos! Unha fortaleza disque. Vai a ruína. ¡Quietos! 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 Imos facer un gran traballo aquí. Non é tan difícil, tamén o sei facer. Así, moi ben, moi ben. Vai rápido, ala, veña, veña. Ai, ai, ai. Non, por aí non é. Veña.
Non te das conta do que che puido pasar? Ai, papá, explícame por que isto está cheo de ronchas. Os pulmóns son unha vía de sentido único. Todo pode entrar, pero non pode sair nada. É claro, manchanse moito se se respira aire contaminado, ou pó, ou fume. Pero tamén hai un servizo de limpeza moi bo. Mira pra aí. Adiante. Ai, papá, que vimos facer aquí? O organismo necesita oxígeno para funcionar. Agora nós temos que encontrarnos con eses daí, os glóbulos vermellos, que nos transportarán ata os que nos utilizarán. Onde está a pequena? Onde se meteu? Fíxate no que fai esa. Ai, pois mira, xa estou afeito. Non hai tempo que perder. A respiración é importante. Veña, nenos, que nos esperan. Voici la vie, la belle vie qui s'écoule sereine. Relevons le défi d'en faire rime à la joie. La vie, la vie, la vie.